días a todos outra vez, non sei se unha persoa se incorpora agora, unha así polo menos. Este pleno estaba para as 11 da mañá, en nome de toda a corporación, pedimos disculpas por non presentarnos puntual, porque demos 15 minutos de receso por acabar o outro pleno xusto ás 11. Bueno, entre logo iniciamos esta sesión plenaria con un único punto de día que di moción para a adopción urxente de medidas que salven o futuro da central térmica das Pontes. Señor Calvín, ten a palabra. Bo día, señor alcalde, bo día a todos os membros da corporación. Cando solicitamos este pleno extraordinario, solicitamos coa idea de que para a nosa comarca, como vostede pode entender, pois é un drama que a central térmica das Pontes pois peche, como xa manifestou nos medios de comunicación. Entón, nosotros o que plantexamos e o que non podemos deixar pasar é que temos que estar cos traballadores, como non pode ser de outra maneira, e con esta comarca que vai a quedar moi afectada, non? Xunto con outras comarcas. Estamos vendo todos os días, onte mesmo, pois, houve unha gran manifestación de moita xente en Madrid. Meses atrás, pois, tamén estamos vendo moitas manifestacións de toda a comarca dende Vilalba ata Ferrol, porque este sector para nosotros é tremendamente sensible e xenera moita riqueza para esta comarca. O que pedimos simplemente é algo básico, que é unha transición ecolóxica xusta e nos términos que estaban xa suscritos co anterior goberno do señor Rajoy hasta unha viabilidade de polo menos o 2030. Eso fixo que moitos camioneros da comarca e de outros sitios fixeran inversións moi fuertes, comprando camións, comprando bañeras, facendo inversións moi potentes. Pedimos ao goberno central unha transición ecolóxica xusta e que lle deixen a estes traballadores ter unha vida como demandan os traballadores. Hemos hecho unas inversiones terribles, solo pedimos que nos dejen trabajar. Pues eso es lo que pedimos nosotros, que lles deixen traballar e que vayan facendo a descarbonización de unha maneira, vamos a decir que lógica y razonable y no tenga. Y si esto é así, esta comarca seguirá tendo vida. E se nos fan desta maneira o corte taxante xa, pois isto será un drama para todos. Nesta comarca sabe vostede que hai camioneros que viven desto e que ahora mismo están sufrindo moito. Por lo tanto, creo que debemos, como pleno do Concello de Ortigueira, de estar con estos traballadores. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, estou de acordo con esta parte perfectamente e, bueno, ante a súa moción que ten presentada con todo o seu contido e os acordos, o Grupo Municipal Socialista presenta unha emenda que xa creo que teñen todos e logo doi a palabra e que esa emenda debemos debatir e votar. Auri, tes a palabra. Sí. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE no Concello de Ortigueira... Auri. Perdón? Suba. Pues non sei se podo, porque a min gritar non se me dá ben, salvo cando me enfado, pero bueno. Presentou unha emenda á petición a moción presentada polo Partido Popular en base ao seguinte: o mismo día que ten entrada no Concello de Ortigueira esta moción, firmouse en Ferrol unha declaración institucional creo que eran de algo 25 concellos das comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal e a Mariña Occidental, o sea, Viveiro, porque conscientes de que o problema que está a atravesar Endesa en estes momentos trascende a Endesa porque afecta a outras moitas empresas das tres comarcas. Afecta a outras moitas empresas, levalle afectando durante un tempo
E en esa declaración institucional entendemos que abarca a parte de máis territorio, máis problemática e ademais une forzas entre as tres comarcas ou as catro contando coa Mariña. Une forzas e somos conscientes, como dice moitas veces, permítame que o parafrasee, señor Pita, a unión fai a forza e, por tanto, creemos que por primeira vez, non sei se por primeira vez, pero polo menos en uns cuantos anos, todos os concellos gobernados, tanto polo Partido Popular como polo PSOE, como por Izquierda Unida, como polo BNG, estén de acordo en firmar esta declaración institucional donde se insta con urxencia ao Ministerio de Industria e tamén a Consellería de Economía e Industria, que son en este momento os que teñen as competencias en canto á industria en este país, a levar a cabo unha iniciativa conxunta de reactivación económica e captación industrial. Endesa é unha empresa privada, pero afectalle dun xeito moi importante a moitísimos homes e mulleres con empregos directos ou indirectos en dita central. Pero, como repito, que a transición enerxética non só lle afecta a Endesa, a falta de reindustrialización nas tres comarcas non é só un problema de Endesa e, por tanto, presentamos esta enmenda á totalidade da moción presentada porque, ainda que estou convencida de que no fondo estou convencida non, no fondo tanto a moción presentada polo Partido Popular como a emenda a esa moción presentada por nós desexa e quere e pide e exixe as mesmas responsabilidades a que ten competencias en industria, toda vez que o que nos presentamos é a declaración institucional asinada en Ferrol, como digo, o día 30, nos parece máis completa, por decirlo de alguma maneira, que a moción presentada polo Partido Popular e o Grupo Mixto. Ben, pero nos queda algo. Estamos falando da moción, estamos falando de emenda a moción. Eu creo que se lea tanto a moción do Partido Popular como o seu contido, os seus acordos, como a emenda do Grupo Municipal Socialista para despois poder facer o debate. Empeza lendo, se queres non hai ningún problema, se queres ler, ti van decir. No, que lea. Lea a moción presentada e a nosa emenda. Por ese orden. Más correcto é que leas ti a moción túa, porque donde nosotros vamos a... Hombre, podémoslo facer. Sí. O correcto é que... Correcto, pois que faiga. No, tú. Ah, que faiga eu. Sí. Me pasáis... Vale. Toma, Sí. Nosotros o que puxemos na exposición de motivos, leemos todo, si queres. Sí. A Central Térmica de As Pontes é o maior grupo de produción enerxética de Galicia. Dá emprego directo a 700 persoas e xera impacto económico na zoa en 80 millóns de euros ao ano. Dende marzo do ano 18, a instalación estaba inmersa na adaptación á Directiva de Emisións Industriais da Unión Europea, comprometendo un investimento de 217 millóns de euros para garantir unha alta eficiencia ambiental e cumprir o máis aló dos requisitos desta norma comunitaria. A Central Térmica acordou a paralización da súa actividade dende hai 5 meses e suspendeu gran parte da execución do investimento previsto como consecuencia dunha política enerxética desordenada por parte do Goberno de España, que aboga polo abandono anticipado do carbón sen dar resposta ás consecuencias en términos de actividade económica e emprego nos territorios afectados, nin en termos tampouco de garantías e suministración eléctrica a un precio competitivo. Esta situación xa viña sendo moi preocupante polas súas consecuencias sobre os traballadores, empresas e sectores, en xeral vinculados a esta central, especialmente os transportistas, neste caso son os que máis, que levan 5 meses sen poder traballar. O pasado día 27 de setembro, Endesa comunicaba a descontinuidade da produción das súas centrais térmicas, entre elas a das Pontes, é dicir, o seu próximo peche.
Esta decisión ten unhas implicacións dramáticas para Galicia en xeral e para a comarca de Ferrolterra, Eume, Ortegal, Terra Chá e Mariña Lucense en particular. Este peche materializará a perda de centos de empregos nestes concellos e tería un impacto económico e social cunhas consecuencias dramáticas para estas comarcas. Non podemos tolerar esta situación nin manternos impasibles ante o desmantelamento dun sector económico que xera moita riqueza e do que viven centos das familias nesta comarca, e por iso debemos amosar a unidade de acción que os nosos veciños se merecen para denunciar este novo castigo e exixir inmediatamente solucións que garantan o futuro e os empregos e que eviten unha nova reconversión industrial nesta zona. É por isto que o Grupo Popular presenta esta moción para o seu debate plenario, solicitando a adopción dos seguintes acordos. O Pleno do Concello de Ortigueira amosa o seu apoio e solidaridade cos traballadores da central térmica de Endesa en As Pontes, coa industria auxiliar e cos transportistas vencellados a ela e co porto de Ferrol, exixíndolle do Goberno de España a aplicación de medidas urxentes para garantir a inmediata reapertura da central de As Pontes e, no caso contrario, a dimisión da ministra de Transición Ecolóxica, Teresa Rivero, como principal responsable da situación da central pontesa. Ben, moi ben. Como decía a portavoz do Goberno, o noso grupo, o Grupo Municipal Socialista, presenta unha emenda a esta moción con base á declaración institucional que hai firmada por 25 concellos de todos os partidos políticos, Partido Popular, Partido Socialista, Bloque e demás. Logo vamos a dar lectura e debate a emenda presentada para seguir o orden e non desmarcarnos dos demás concellos da comarca. A emenda que se presenta pide a ratificación por parte deste pleno da declaración institucional asinada en Ferrol. A emenda non se copia literalmente a declaración institucional, entonces, se me permite, como que se pide a ratificación da declaración institucional, leo a declaración institucional. Correcto. Os alcaldes e alcaldesas das Pontes, Ferrol, Pontedeu, Meneda, Mugardos, Ortigueira, Cedeira, Cerdido, A Capela, A Somoza, San Sadurniño, Fene, Cariño, Valdoviño, Moeche, Cabanas, Ares, Narón, Miño, Monfero, Mañón, Muras, Xermade, Vilalba e Ribeiro, integrados nas comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal, Terra Chá e a Mariña Occidental, diante da circunstancia que se está a vivir de emerxencia industrial coa situación de Endesa, Alcoa, Navantia, Gamesa, Poligal, Reganosa, etc., que pode arrastrar a miles de traballadores e traballadoras e a todo un tecido empresarial vinculado ao sector industrial que xa leva perdido miles de empregos nos últimos anos, 10.000 no Naval, 2.700 en Endesa, 400 en Gamesa, 200 en Conservas La Gira e 150 en Pizarras Campo, expresan a súa profunda preocupación por esta situación. Así mesmo, estas comarcas arrastran un déficit importante tanto en materia de infraestructuras ferroviarias e viarias imprescindibles para acompañar esta aposta pola regeneración industrial, como no referido ao impacto do prezo da enerxía e o grave despoboamento. Por todo isto, instan con urxencia as administracións con competencia en industria, é dicir, o Ministerio de Industria e a Consellería de Economía e Industria, a acometer unha iniciativa conxunta de reactivación económica e captación industrial nestas comarcas, que fomente a política industrial nos sectores do naval, a enerxía, a fibra de madeira, a transformación do sector primario, agropecuario, forestal e pesqueiro, o metalúrxico e o tecnolóxico, así como o aproveitamento de todas as potencialidades existentes nestas comarcas. Para trasladar esta problemática, solicitan as correspondentes entrevistas cos Ministerios de Industria e de Fomento e cos Consellerías de Economía, Emprego e Industria e de Infraestructuras e Mobilidade. Segundo, solicitan co fin de trasladar... Perdón. ¿Qué? Sí, terminaste terminé a declaración institucional. Ben, damos paso á lectura da emenda do Grupo Municipal Socialista. Sí. De toda... Sí.
O Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE comparte cos restantes grupos municipais a fonda preocupación pola situación que se está a dar non solamente de Endesa, senón que por desgraza tamén en Alcoa, Navantia, Gamesa, Poligal, Reganosa, é dicir, por estar ante unha emerxencia industrial que pode arrastrar a miles de traballadores e traballadoras a todo un tecido empresarial vinculado ao sector industrial que xa leva perdido miles de empregos nos últimos anos. Por iso, o Concello de Ortigueira, ao igual que outras entidades locais da comarca, adhireuse ao manifesto dunha transición xusta, no que o conxunto de representantes dos concellos presentes na reunión acordaron requerir do Ministerio de Transición Ecolóxica a posta en marcha da mesa de traballo comprometida do xeito máis inmediato posible, garantindo a explotación conxunta de medidas paliativas que supoñan a continuidade productiva dos complexos térmicos en condición de competitividade e o apoio e promoción de accións encaminadas a unha transición xusta para o territorio. Exixir do Comisario Europeo de Acción polo Clima e Enerxía a intervención do mercado de emisión de CO2 para impedir prácticas puramente especulativas que penalizan a economía galega e nacional, afectando aos precios das enerxías e que vai en contra de diferentes sectores productivos de carácter basicamente industrial. Asimismo, o alcalde deste concello, xunto cos distintos alcaldes e alcaldesas dos concellos integrados nas comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal, Terrachá e a Mariña Occidental, nos que hai representación de todos os partidos políticos, asinou a declaración institucional pola que se insta con urxencia a Administración con competencia en Industria, é dicir, o Ministerio de Industria e a Consellería de Economía e Industria, a acometer unha iniciativa conxunta de reactivación económica e captación industrial. O Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE está convencido de que a esta situación solamente se poderá atopar solucións viables se todas as forzas políticas van da man en a mesma dirección e, por suposto, deixando de lado rencillas ou intereses meramente políticos, e creemos que debemos manter o acordado pola maioría dos representantes dos concellos ao asinar a declaración institucional. Por todo elo, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta esta emenda á totalidade da moción do Grupo Popular e do Grupo Mixto relativa á adopción urxente de medidas que salven o futuro da central térmica de As Pontes, propoñendo ao Pleno a ratificación da declaración institucional asinada en Ferrol polos alcaldes e alcaldesas dos concellos integrados das comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal, Terrachá e a Mariña Occidental, en a que se acordou, primeiro, instar con urxencia ao Ministerio de Industria e a Consellería de Economía e Industria que leven a cabo unha iniciativa conxunta de reactivación económica e captación industrial nas comarcas de Ferrol, Eume, Ortegal, Terrachá e a Mariña Occidental, que fomente a política industrial nos sectores do naval, a enerxía, a fibra de madeira, a transformación do sector primario, agropecuario, forestal e pesqueiro, o metalúrxico e o tecnolóxico, así como o aproveitamento de todas as potencialidades existentes nestas comarcas. Segundo, solicitar, co fin de trasladar esta problemática, entrevistas co Ministerio de Industria e de Fomento e coas Consellerías de Economía, Emprego e Industria e de Infraestructuras e Mobilidade. Non obstante, o Pleno acordará o que estime pertinente. Ben, ahora vamos a debatir o acordo ou desacordo desta emenda á moción, e despois pasaremos á votación. Ese será o orden. Isabel, teste para... Bueno, eu penso que un presenta unha cousa, outros presentamos outra, penso que podería ser chegar a un acordo antes de chegar a esta situación. Eu penso que o que nos importa a todos é a unión entre todos. De feito, o cierre de tanto da Alcoa como das Pontes é ferir de mortas toda esta zona, e entonces eu penso que antes de partidismos dun lado e de outro, eu estou convencida, e se non fai o Concello de Ortigueira, sei que o vai facer Valentín Formoso, que vai poñer todo o seu traballo e todo o seu para intentar salvar esta situación, e como caiga quen caiga, el sei que vai loitar polos intereses dos veciños das Pontes, que é o máximo, quen está, aínda que afecte a varios sectores, é onde está centrado. Entonces, creo que sí, son enmendas e é certo que temos que estar todos unidos. Entonces, quitar unhas cousas para poñer outras, podíamonos antes de esta, porque esta moción foi presentada ontes ás 3 da tarde. A emenda foi ontes ás 3 da tarde, eu dime de conta hoxe pola mañá, entonces creo que podía haber un consenso antes, e entonces quitamos unha cousa para poñer outra. De verdad non entendo, cando se podría facer unha sin partidismos. A declaración institucional se... Sí, bueno, pero eu
perdóneme, pero teñome que ceñir a documentación que me ven a min como concelleira e A ver, vamos poñer eso, orden. claro, O tema está, con todo o dereito do mundo, Efectivamente. o Partido Popular presenta unha moción, que é unha moción, bueno, entendo tipo, que están entregando en todos os concellos, e a presentan, pois, aquí no pleno, un pleno extraordinario, pois eso, en Ortigueira, que é o que vos decía, gastar un pleno extraordinario para iso. Pero bueno... non se preocupe do pleno extraordinario do que gastemos. Está no seu dereito. Estamos no dereito, igual que usted boteira a emenda, ainda que foi algo fora de eu digo tempo. o que fan os demás concellos. Vale. Esta é unha declaración, os concellos do Partido Popular tamén, non? Esta é unha declaración tipo que se presenta, nos presentamos presentas unha emenda, o normal, temos agora o pleno ordinario para finales de mes. O normal é xa, como van facer todos os concellos por aí, según teñen os seus plenos ordinarios, no primeiro pleno ordinario que teñen, meten a declaración institucional. Aquí, neste caso, o procedimento cal é, con todo o dereito, presenta o Partido Popular e unha moción, hai unha declaración institucional firmada por 25 concellos, entre eles 3 do Partido Popular, Fene, Mañón e Somozas, que a soliñan tamén, incluso o alcalde de Fene no seu momento dixo que el que xa non metía moción tipo, que xa metía declaración institucional, que non separaba na moción tipo, e os demás pois van facendo eso. A nosotros obriganos a meter a declaración institucional neste momento, porque eu a imaxe que quero dar e que debemos dar como corporación do Concello de Ortigueira é que cando hai unha declaración institucional de todos os alcaldes, 25 alcaldes, enviala conxunta, dado que o pleno ordinario é a final de mes. Esa é a razón de presentar a declaración institucional para que as poderes mirar. Exponse os motivos, debatiremos, estaremos todos de acordo no mismo, todo exactamente no mismo. Que é o importante de aquí? Salir con consenso e dar unha imagen boa do que é a institución do Concello de Ortigueira, non do goberno, nin miña como alcalde, nin eso, de todos, non? Ese é o motivo, para explicarlo ben para que os veciños e as persoas que vexan o pleno que o entendan ben. Pero permítame que eu non entendo, porque, e además ese non iba a entrar, pero vamos a ver. Se presenta ao pleno o 30, a declaración institucional uns días despois, ustedes presentan a emenda o 16 ás 3 da tarde. É que de verdade non poden falárnoslo e dicírnoslo, bueno, consideramos que a moción esta é mellor unha declaración institucional. Non, levantámonos hoxe pola mañá, porque non todo o mundo ten a costumbre de mirar o Gestiona todos os días e encontrámonos con unha moción. Entonces, evidentemente, co fondo sabémolo todos, que vamos a estar unidos, que se nos fai falta que nos vamos manifestar, que non hai problema ningún, que os perjudicados son toda esta comarca. Sí, pero permítame dicirlo que volvemos outra vez a estar a pelota para un lado e a pelota para o outro. Entonces... No, eu creo que a declaración institucional salió en prensa, salió en todos os medios de prensa, creo que a coñecen todos. Sí, pero a declaración institucional non é isto. Non, a declaración institucional teñen acceso a ela perfectamente. Nosotros presentamos unha emenda recollendo o contido da declaración institucional. O sea, a declaración institucional, perdónenme dicirlo, pero eu na vi. Por eso digo. Non hai ningún problema. Claro. Pero cal é o problema da moción da convocatoria do pleno? Entonces, pois pódeselle... Vamos a ver, é que digo que estades en todo o dereito de presentar, digo que non é un proceso porque o que están facendo noutros concellos non é isto. Despois da declaración institucional, espérase ao pleno extraordinario. Pero cada concello fai o que cree como. Aí sí, Valentín, está claro. Pero que nosotros non sabíamos que iban a firmar ustedes unha declaración institucional. Cando se presenta antes, a ver, ou non estamos controlando os tempos, como din ustedes, que son os que os controlan, pois penso que os están descontrolando. Bueno, eu digo que me parece... Vale. Meten unha emenda, onte ás 3 da tarde. Bien, ustedes están no seu dereito de meter unha emenda, pois xa está. Cal é o problema ningún? Igual que nosotros metimos unha moción. Pero a mí iso me preocupa, digo cal é o correcto. Pero por que vai ser o correcto que o que diga vostedes, é Valentín, me parece moi ben que fagan así. Que lle lo diga outra persona, que igual se lle lo diga outra persona, pois entende mellor. Eu como alcalde ao mellor, vale que... Eu se mo di vostede a min, entendo, estou segurísimo. Entendeu, non? Sí, eu entendí todo. Mira. Vale, ben, Isabel, continúa. Non teño nada que continuar. Luis, esa palabra.
A ver, por favor entiendan ustedes bien que no tengo ningún ánimo de entrar en ningún tipo de disputas. A mí, lo que... Non debemos en este punto. Por desgracia, lo que me parece, y es una apreciación personal, por supuesto, lo que me parece es que el Grupo Popular presenta una moción en aras de, bueno, de sus intereses partidarios y demás, en la que estoy plenamente de acuerdo en todo, excepto en la carga de la responsabilidad. Pero en esencia, en lo que proponen y tal, me parece correctísimo y estoy totalmente de acuerdo. ¿Qué ocurre? Que presentan en la solicitud de pleno extraordinario, porque en este caso me incluyo, y hemos cogido al gobierno de Ortigueira, y perdónenme si les ofendo, pero los hemos cogido con el pie cambiado. Esto no es, bueno, es una opinión personal, me lo van a permitir como tal opinión personal. Entonces, no es aceptable por su parte y lo que hacen es enmendar la enmienda de la plana. A ver, a margen de esa consideración, me parece muy bien la propuesta del señor Valentín con respecto, ya sé que no es el tema, pero con respecto a lo que pone, no en cuanto a donde carga las tintas. Me parece mucho mejor, porque todo hay que decirlo, la enmienda a la totalidad porque carga adecuadamente las tintas en quien corresponde, tanto en el Ministerio Socialista como en la Consellería de Economía de la Xunta. Me parece más completa y me parece más actualizada. Nos habríamos evitado todos, como decía Isabel, si esto hubiera sido un poquito más coordinado. Yo les propongo lo siguiente. Pónganse ustedes dos de acuerdo en la moción que quieren presentar. A mí personalmente me satisface más la suya, pero me da igual. Pónganse ustedes de acuerdo en aras de la unanimidad y yo votaría en aras de esa unanimidad. Ahora, si ustedes dos me ponen de acuerdo, yo creo que me voy a abstener, que será lo razonable. O bonito sería, e os digo eso, como por ejemplo un compañero que salise, pues eso, unanimidade ao respecto. O que vexo en comparación dunha que a outra estamos pedindo igual, tanto unha que a outra, quizás a mellor emenda pois xa basada no que a declaración institucional de todos os concellos, pois esta declaración institucional firmámola en Ferrol, no Concello de Ferrol, 25 alcaldes, sacáronse varios borradores, estaban alcaldes de Partido Popular, Socialistas, Bloque, Mugardos, Narón, partidos independientes, e sacáronse varios borradores, corrigeuse todo o que foi dicindo todo o mundo, incluso houve un alcalde que non estaba de acordo non afirmou, pero daí sale un consenso, non? Entonces, a nosa moción está basada en esa declaración institucional, quizás vale máis completa. Se ahora mismo non houbera esta declaración institucional e o Grupo Municipal Popular nos presenta esta, eu votaría que a excepción da última parte, que o caso de, bueno, o que poñemos de cargar a responsabilidade coincide contigo perfectamente. Pero, bueno, o resto do contido es que ganamos o mellor na emenda, que presentamos un documento que se envía e un documento que se publica e que sale do pleno da corporación, que é o máximo órgano do Concello, un documento máis completo, pero ao final o mérito importante de todo iso de todos, vale? Non é do goberno do Ortigueira, non é do Grupo Municipal Socialista ni nada deso. A declaración é de todos, absolutamente de todos e si progresa, non? Ese é o tema, pero valoro eso. Sabedes, onte estivemos en Madrid hasta tarde, tamén había xente de todos os partidos, todos estamos a unha, daba gusto. A verdade é que estaba toda a comarca, todos os alcaldes, estuvemos no Congreso, reunións eu fun a dúas, as outras dúas non podíamos entrar, a de Ciudadanos e a de Unidos Podemos non podíamos entrar porque no edificio do Congreso e só había unhas acreditacións e entrou solo a parte principal da manifestación. E despois no outro edificio do Congreso xa entramos todos, do conta de todo, non? E aí si tuvemos reunión co Grupo Parlamentario Popular, que nos recibiron moi ben, e o cal les agradezco, e co Grupo Parlamentario Socialista. E tanto nunha reunión como noutra, vin o mismo. Hai unión entre todos colaboran. O que si se despideu no seu momento é que haxa unha línea de axudas importantes para toda a comarca, e que eso que axuden e que poñan un grupo para conseguidas. Ese grupo de axudas que vai haber e que queremos que haxa, que sean hacia as persoas que o necesitan, ven a través de subvencións a fondo perdido ou ven a través de axudas con entidades financieras, pero que esas axudas que sean consensuadas con todos nosotros, é dicir, que queremos formar parte desa elaboración desas bases desas axudas.
Por outro lado, trasladarle a Endesa. Endesa é unha empresa privada, vai facer, digamos, que case o que queira. Pero trasladarle a necesidade da comarca, trasladarle que este proceso que está facendo que o alargue, como ven na moción tipo do Partido Popular, que avance, que atrase todo isto todo o tempo que poida, que utilice os combustibles, biocombustibles que sea, que as probas que se necesiten, que dé conta dos resultados que se están facendo, que hai resultados. Con nosotros estaba xente de outras zonas que teñen o mismo problema igual que nosotros ou peor, que son zonas con 8.000 habitantes e onde 500 personas tamén se van para a calle directamente. E por outra parte tamén o que se pide, e mesmo se tratou na mesa do Grupo Parlamentario do Partido Popular, foi que por parte do Goberno tamén que se implique todo o que poida, que lle día as axudas e os incentivos que según eles se poden dar e se poden acordar con urxencia, e que traslades ese incentivo rápido á empresa para que a empresa teña máis tempo para programar todo isto. O que me deu gusto que todos están de acordo. Entonces, eu que non quería sacar do Concello de Ortigueira é un desacuerdo, porque ali tamén son grupos parlamentarios grandes, nosotros somos grupos municipales máis reducidos, pero que ao final o interese é de todos. Ali había veciños de Ortigueira, había unha empresa de Ortigueira, José Manuel Piñeiro, que ten camións alí, e que están sofrindo as consecuencias, e, bueno, o resto, pois, os vedes nos medios de comunicación, e a satisfacción, pois, foi grande, porque, bueno, eu creo que vai salir resultados positivos e a empresa o quere entender, por un lado. Por outro lado, por parte da Xunta da Consellería, tamén, o mismo, porque vemos as notas de prensa e están todos no mismo sentido de axuda e de colaboración. Eu creo que se vai salvar entre todos. Esta importancia da política e de ser políticos, que a veces nos machacan por ser políticos, pero as solucións a un problema que temos agora parte daqui, deste sitio, de un sitio tan pequeniño como é o Concello de Ortigueira a un sitio grande como é o Congreso. E ver que toda esta presión, máis a presión social dos veciños, das empresas, dos empresarios e todo eso, que con todo que conseguimos algo. Foi o bonito de onde, pero a satisfacción de todas as reunións foi máxima, vale? E o traslado máximo con todo eso. Logo, tedes a emenda, temos que pasarlo a votación da emenda e bueno, gracias, señor secretario. Sí, te comparto casi todo. Que pasa? Que a responsabilidade non poido combatir, porque vostede sabe, e se estuvo no Congreso estes días, tamén, por certo, como persoa de Ortigueira, me gusta que o alcalde este, porque cando eran aquí nas Pontes non estaba. Teño aquí de Gonzalo Formoso dicindo que faltaba algún motivo importante varias, bueno, quero dicir que pero se non estuve eu, houve os camioneros, sí, pero non do alcalde, mire, isto dicía Gonzalo Formoso. Valentín, fallo o fondo da moción, que eu creo que é máis importante que o Concello de Ortigueira. Gonzalo Formoso comentaba isto, quero dicir que eu me congratulo de que vostede se dera conta e que non solamente este na festa do camionero, sino tampouco vin a vostede, ningún de vostedes onte máis. Vostede representa a min. Ben, moi ben. Digo yo, Vostede me representa a min. Digo yo. Porque o alcalde, que non yo teña que dicir eu. Bien. Entón, o que eu lle quería dicir é que estou de acordo en moitas das cousas que veñen nesa emenda. O que non poido estar de acordo, porque é imposible, é que isto sucede porque hai unha ministra que se empeña en facelo xa. Outros países da Unión Europea, por exemplo, non o van a facer xa. Porque lle recordo tamén que a ministra de un ministerio que se chama de Transición Ecolóxica. Transición. Non pode ser transición cando é xa. O sea, cerramos todo. Non. Aí é onde non lle dou a razón. Porque si non abre a central e non se empeza a facer actividade como tiña que ser, como noutros países da Unión Europea, porque as leis teñen que ser para todos, non solamente para nós, pois automáticamente a responsabilidade é da ministra. Mira, aquí teño o señor Feijóo, que dice vostede, pois está reunindo aquí nesta foto, verdad, co conselleiro delegado de Endesa. Para que? Para buscar solucións. Claro.
Por que hai que buscar solucións? Porque se dá conta de que ahora é Endesa, pero está San Cibrao, está Megasa, hai moita xente que se vai a ver afectada. Por lo tanto, temos que darnos conta da problemática, pero aquí hai un responsable, ahora mismo, que é a señora ministra, que foi a que deu esta orde. Por tanto, claro, miramos vostede comigo que non vamos a aceptar responsabilidades que non son nosas. Por eso está o Partido Popular e están o resto dos grupos, claro que están, como non van estar? Todos estamos, e todos os alcaldes, Mañón, todos estes alcaldes que teñen seguramente pues, algún camionero, algún traballador en estas empresas, pues están moi preocupados, non pode ser de outra maneira. Pero eu o que lle demando é que se non se pon en marcha a central, que automáticamente a señora ministra dimita e se vaya para a súa casa e deixa un compañeiro que o poida facer mellor, que é moi fácil facer o mellor, moi fácil. Porque hai outros países do noso entorno que cumplen a lei como a nosotros, pero que se van a ir a 2030 e a 2040. Tanto é así que Endesa, de aquí das Pontes, meteu 217 millóns para ser unha central, 217 millóns de euros, para estar competitivamente no mercado. E iso o quixo invertir aí. Quere decir que Endesa, como empresa, pois se deu conta de que iso iba a ser viable, porque un non invirte ni un solo euro, se non sabe que vai a ser rentable. Como vostedes dicían, é unha empresa privada. Claro que é unha empresa privada. Pero nosotros temos que estar aí para decirle á empresa privada, oiga usted, non lo haga desta maneira. Busque alternativas. Aquí se plantexan varias, ¿no? Que foi o señor Feijóo e o señor conselleiro a falar co conselleiro delegado de Endesa. Para buscar alternativas, pero non para mañá, porque non nos dá tempo. Isto ten que ser unha transición ecolóxica xusta. Xusta. E iso pasa porque non se faiga mañá. Que nos deixen hasta o ano 30, como estaba acordado polo señor Rajoy, 2030, e que nos dé margen a nosotros e máis a empresa para poder ter outras alternativas. Pero claro, se non lo fan para mañá, pois está claro que as alternativas cales van a ser. Pois o que está pasando, que os camioneros pois non sacan os seus chollos adelante, porque claro, hai unha serie de créditos, hai cambios comprados, hai moitas cousas. Por lo tanto, claro que estamos todos de acordo, pero as responsabilidades, señor Pita, temos que telas cada un as nosas. E non pode vostede poñer na mesma balanza a Consellería de Industria do Goberno de Galicia, porque non ten competencias para isto, non ten competencias no céntimo, non ten competencias. Eso é o goberno central. E agora, polo que sea, pois lle interesou poñer isto encima da mesa. Claro, a quen lle afecta a Galicia? E ese é o problema. O drama é ese, que nos afecta a nós. Xa non somos como unha comunidade con gran texido empresarial, verdad? Sobre todo industrial, non? Pois, oye, vamos a intentar poñer as responsabilidades onde están e as solucións. Gracias, señora alcalde. Ben, Valentín, gracias a vostede pola súa intervención. Eu entendo a súa posición, entendo a súa postura, en canto, pero bueno, tamén lle digo, veño desas reunións no Congreso con moita xente, con representantes de outras concas tamén mineiras, onde está Endesa tamén, e lle vou dicir que a parte boa, o que está facendo vostede e intenta facer o mellor posible é defender a marca. Defender a marca PP é normal que o faiga, é a súa responsabilidade, vale? Porque ese é o que se está facendo en todos os sitios. Eu onte no Congreso non vin eso, non sei, na mesa de reunión do seu grupo, da mesma marca política do Partido Popular, non se tratou eso. Estaba o máximo responsable económico do Grupo Parlamentario do Partido Popular, que falou moi ben, expresouse moi ben, e en ningún momento se pideu cabezas, nada, en ningún momento. Ninguna das 4 persoas que falaron ali, nin Miguel Tellado, nin él, nin nadie, ao contrario, o que dixeron é que iban a ter o apoio total e absoluto o goberno, que iba a ter o apoio total e absoluto do Grupo Parlamentario Popular para salir desta situación, que en ningún momento iban a sacar, e palabras textuales, en ningún momento se iba a sacar deste tema un rédito político, nin unha causa política, que agora o que se trata é de aunar esfuerzos entre todos os partidos e sacar este tema adiante, tanto a nivel de subvencións da Unión Europea para todos,
como, que eso seguro que se consigue, como para intentar convencer a unha empresa privada, pois eso, de que continue e non convencer, porque de palabras non vamos a convencer. Temos que dar incentivos, e de ali saleu desa reunión, non da outra, donde estou en eu, de aí saleu que se presione, normal, o goberno para que agilice, que o poda agilizar nun período de tempo corto, do cal eu estou de acordo, a que esas axudas, eses incentivos sean inmediatos, para que a empresa fai o que ten que facer para que progrese e a transición esa que nos dicen, tal como se lee no manifesto do Concello das Pontes, manifesto unha defensa dunha transición xusta. Pedimos todos o mismo, estamos repetindo todos o mismo que vemos no periódico todos os días. A nivel de cumplir a súa función, como lle dixen, defender a marca, perfecto, un 10, pero non estamos para defender a marca, estamos para sacar isto adiante, estamos para que do Concello de Ortigueira saia unha declaración institucional unánime en defensa deso. Por eso, eu non me vou a desviar do que vin antes en Madrid. Tamén lle digo, se eu vira que esa persoa, sea quen sea a ministra do que sea, merece que a súa dimisión, eu poño o seu lado aí e digolle, e firmolle que sí, si é o que merece. En este caso, non é o motivo, non é buscar unha cabeza política, é resolver o problema entre todos, tal como dixo o portavoz económico do seu grupo, Mario. Ese é o que falou moi ben, en total. Bueno, creo que xa queres cerrar o tema, sí. Sí, continúa, porque seguimos ca moción, despois vamos á votación. A emenda, vale? Hai unha parte, xa o dixo o señor alcalde, da moción do Partido Popular, que é asumible, a outra parte non. Pero antes quería facer un inciso. Vostedes non están presentando unha moción en un pleno ordinario. Vostedes están presentando unha moción ao mesmo tempo que están pedindo un pleno extraordinario. Eso por un lado. E por outro, hai unha declaración institucional onde estaba pensado, ou igual que no resto de concellos, metela en un pleno ordinario, donde, por lógica, deberá ir tamén a súa moción. Vostedes presentaron a moción e a petición de pleno extraordinario o mismo día que se firmaba a declaración institucional. Por eso, e para evitar levar o tema, e para centralizar, e para que salga de aquí, se ustedes o ven, a declaración institucional ratificada, o mesmo que dos outros concellos, se presenta como unha emenda á moción que vostedes presentaron. Ese é o motivo. Miren, eu pido a dimisión da ministra de Industria, do ministro de Xusticia, do de Defensa, de todos os ministros do mundo mundial, se eso serviría para algo. Sinceramente, me parece moito máis útil, aparte de exixirlle responsabilidades, por suposto, a quen as teña, moito máis útil o que se fai constar na declaración institucional. A suma de forzas a pelexar polo mesmo. E hai unha cousa da que dixo usted, señor Caldín, que ten toda a razón. Non sei se o dixo literalmente así, pero máis ou menos veu vostede a decir que Galicia é un deserto industrial. Non sei se o dixo así, pero eu quixen entender eso. Non hai industria en Galicia. En esta comarca xa que lles vou a contar, que ustedes conocen a mellor que a min. Estamos nesta situación de emergencia, o tema das Pontes, porque antes xa pasamos por moitas situacións de emergencia. E porque non temos un plan B nesta comarca, nin en Ferrol, nin no Eume, nin na Mariña Occidental. Non hai plan B. Dependemos de Endesa e dependemos de Alcoa. Pero isto non é responsabilidade da ministra de Transición Enerxética. Isto é responsabilidade do goberno da Xunta de Galicia durante 20 anos ou 24, non sei, xa perdí unha conta, que era precisamente o Partido Popular. Se pido a dimisión da Industria, da ministra de Industria, eu teño que pedir a dimisión do conselleiro de Industria, ou debería, usted tamén, por un motivo. Porque o goberno... Perdón? Que poña tamén outra enmienda e xa está. Pero estamos rizando o rizo. Eu non sei se teño dereito, señora Rego, eu non sei se teño dereito a falar igual a usted, ou se cree vostede que por ser a portavoz do goberno
teño menos dereito. É que de verdad, utilizamos as formas cando nos mellor nos convén. Estamos dando dando permiso rizo. para continuar, señora Rego. No, tenho que dar o señor alcalde. No, parece que é vostede quen teño que dar o señor alcalde, non é o señor. E, por tanto, eu vou a continuar. E, por tanto, eu comprendo que a vostede lle moleste que lle ataque tanto ao Partido Popular, pero o sinto moito. Sí, é certo, é Deixo vostede certo. por contenta, O mellor mentres non ataque oféndese que é unha UPE a usted. Madre mía, de vida, pero isto é tremendo. Bueno, a ver, Vou a rematar, pero vou a rematar por economía de tempo, non, Sí. non porque habrá máis debates respecto a isto, pero é cansino. Eu, de verdad, para que quede como reflexión, a min, personalmente, que son nova en isto da política, e permítanme ademais esta concesión que vou a ter, me cansa extremadamente, me agotan vostedes nos plenos. Me agotan porque non respetan nin o turno de palabra, nin o que se está dicindo, bueno, e non podemos berrar cando non nos gusta os que escuitamos. Eso é hora e eu estou seguro que eso pouco a pouco pois Eu rematei, señor alcalde. se irá correxindo, non? E todos temos que aprender, todos temos que mellorar, todos temos que respetar e facer as cousas ben, nada máis. Nadie fai as cousas mal, nin salen así a veces. Entonces, o que interesa pois é iso, ir collendo os detalles para que as cousas nos vayan funcionando a todos, vale? E ao povo de Ortigueira que quen máis o necesita, que máis o merece. Para iso estamos. Bueno, vamos a pasar logo a votación da emenda á moción e vemos o resultado. Una Sí, pequeña cuestión, sí, nada sí. más. Yo lancé antes un ruego. Si ustedes se ponen de acuerdo, votamos por unanimidad. Pónganse de acuerdo en lo que quieran y votamos por unanimidad. Si no, nos vamos a encontrar pues con 5 por un lado, 5 por el otro y no sé por allí, pero yo desde luego me voy a estar. Eu que digo é que o bonito desto é que se entenda que do Concello de Ortigueira debe salir igual unha declaración institucional unánime, porque hai unha declaración institucional de todos os 25 concellos, de toda a comarca, de todos os colores políticos, non? Pero Entonces, xa o vimos, señor alcalde, claro, votamos e xa está. claro, eso cada un, despois, bueno, tamén entendo tamén que pola vosa parte teredes as vosas instruccións de partido, sabes? Non é unha decisión tampouco que tenamos que decir que Valentín Calvín pois votou en contra de se eu entendo o partido e a marca das súas instruccións e cada un pois a sigue ou non a sigue. Eu non a sigo, son o alcalde do Concello de Ortigueira, defendo os meus veciños. O partido pode me dicir o que sea, se é a favor dos meus veciños obedece, se é en contra do que eu eso, non obedece. Non estou suxeto a unhas normas e unhas órdenes como pode ser o caso, vale? Bueno, logo pasamos a votación. Votos a favor da emenda, votos en contra da emenda, abstencións. Hai un empate. Unha segunda votación. Segunda votación. Votos a favor da emenda, votos en contra da emenda, 5. Abstencións, 2 abstencións. No, 2 contra, non? En contra. Sí, nosotros. Correcto. Prospera con el voto de calidad. Bueno, pois si prospera co voto de calidad, o voto de calidad do alcalde de Ortigueira é a favor da emenda. Vale. Gustaríame máis que fora unánime, non facer uso do voto de calidad, pero bueno, non pasa nada, está para iso. Entendo a vosa posición. Ao final todos queremos o mismo, que se arregle o problema de Endesa. Vale. Bueno, nada máis, bons días e moitas gracias.